Chamo Morión, teño medo. Medo de que, quererás saber? De case todo, sinceramente. Das rapazas en xeral. Dame medo ser o responsable de que perda o meu equipo. Tamén me dá medo contestar na clase. Richie Panichi. Boas noites, Orión. Porque de todas as cousas que me dan medo, o que máis medo me dá é a escuridade. Tachan! Ti que és? Non é obvio. O cuarto está escuro, fora está escuro. Hola, son escuro. De todos os nenos que senten terror pola escuridade, ti é o que máis berra é o máis desagradable. Sinceramente, o teu nivel é diferente. Tes unha lista? Sí, teño unha lista. Sabes cantos nenos me teñen medo? Ves ver como traballo unha noite e así decataraste de que non tes por que terme medo. Apúntaste ou apúntaste? Pois... É genial, non? Orión, vou facer que superen os teus medos aínda que me mate. E son inmortal, por certo, así que teño todo o tempo do mundo. Permíteme que che presente as outras entidades da noite. Hai máis? Somos divertidos, mas nos adoramos. Trouxéchelo, berrón! O neno que lle ten medo a todo. Axudar nenos ao chou para potenciar a túa autoestima frágil non está na descripción do noso posto. Oh, iso é perspicaz e duro. De veras pensas que podes amañar todo o que lle teño medo nunha noite? Unha noite pode o cambiar todo. Son eu ou estou máis emocionado que a ti? Agárrate forte! Escuro! Orión! Abro os ollos. Diso Oh, nada. por favor, non ves que é moito mellor así? Neno. Epa! Como che vai, neno? Ese quen é? É luz, a neve se de escuro. Ten que ser unha broma. Fai que me sinta seguro, como se estivese envolto nunha manta. A ver, se che gustan esas cousas, vaya.